Unha nova vida para máis de 800 edificios en desuso no litoral galego. A Xunta dá o primeiro paso para desbloquear proxectos para bens como esta antiga fábrica que transformaba baleas en cea ata os anos 80. A iniciativa ampárase na Lei do Litoral. O catálogo cos bens que se poden acoller estará listo antes de finais de ano. Donald Trump anuncia que está detido o presunto asasino do activista conservador Charlie Kirk. Nas últimas horas difundían este vídeo onde se ve o sospeitoso escapando por un tellado do campus de Utah. A relación con Junts tensa o goberno de coalición. A vicepresidenta María Jesús Montero tende a man os de Puigdemont para negociar os presupostos, mentres que Yolanda Díaz insiste en acusalos de chantaxe por votar contra a reducción da xornada laboral. E o debate sobre os riscos das redes sociais na xente máis nova avívase a consecuencia das medidas drásticas que estuda a Francia. Prohibirles o acceso aos menores de 15 e establecer unha especie de toque de queda digital ata os 18 anos para que non poidan conectarse pola noite. E o que recomenda o estudo dunha comisión parlamentaria. Saúdos, boas tardes. O 29 de setembro arranca a nova campaña de vacinación contra a gripe e a COVID en Galicia. Amplíase a protección dos maiores que recibirán a vacina da gripe reforzada a partir dos 70 anos e tamén a dos nenos que poderán poñer a vacina por vía intranasal ata os 11. Non haberá grandes recintos de vacinación. A campaña centrarase sobre todo nos centros de saúde e estrearán un proxecto piloto de vacinación nas escolas. Galicia amplía a protección dos maiores e dos máis pequenos na nova campaña da gripe e da COVID que arranca o 29 de setembro. Hemos aumentado hasta los 11 años la vacunación de la gripe, también en mayores a partir de 60 años, personal sanitario y también de centros sociosanitarios y, por último, tanto en mujeres embarazadas y luego también en el puerperio. Unha das grandes novidades serán as vacinacións nos centros educativos. Será a partir do 13 de outubro. A vacina da gripe estará a disposición para todos os escolares e persoal destes centros. Imos poñer en marcha un programa piloto de vacinación escolar que permitirá administrar a vacina intranasal directamente nos centros educativos. Galicia é unha das comunidades coa taxa máis alta de vacinación. O ano pasado vacináronse o 71% dos maiores de 65 e case o 68% da poboación infantil. Y ha habido menos ingresos que años anteriores y ha sido más suave, digamos, la gripe que años anteriores. Y creemos que uno de los motivos puede ser esta tasa tan elevada de vacunación que tenemos de la gripe a nivel infantil. A inmunización dos acabados de nacer do virus respiratorio sincitial permitiu reducir ata nun 90% a hospitalización dos menores de 6 meses. Estamos realmente orgullosos, tanto como estamos de poseer o calendario de vacinación para toda a vida máis completo do mundo e tamén ser líderes na introdución de novas inmunizacións. A campaña da gripe e da COVID desenvolverase entre o 29 de setembro e o 31 de decembro. No caso da inmunización do virus respiratorio sincitial será entre o 22 de setembro e o 31 de marzo. Este ano as vacinacións centraránse nos centros de saúde, hospitais e nos domicilios. Estas son imaxes de hai exactamente 34 anos. Tal día como hoxe, no ano 1991, comezaba en Galicia a primeira campaña de vacinación contra a gripe. Dende entón, ponse en marcha cada outono para reducir ao máximo os contaxios nas persoas vulnerables. A rápida propagación deste fungo, o Candidosima auris, ten en alerta os hospitais europeos. Está ligado ao entorno sanitario, afecta máis os doentes graves e o principal problema é a súa resistencia a moitos dos fármacos que habitualmente se empregan para tratar as infeccións fúnxicas. No tiene ningún peligro para la población general, pero sí para pacientes que tienen sus defensas disminuidas o que están hospitalizados con muchos catéteres o mucha invasión vascular, pues si esos pacientes están colonizados tienen riesgo de hacer una infección y las infecciones son graves por la dificultad del tratamiento.
es resistente a muchos de los fármacos que habitualmente se utilizan. O Centro Europeo de Prevención e Control de Enfermidades alerta de que nos últimos anos disparáronse os brotes hospitalarios por este fungo. España concentra case a metade dos casos detectados entre 2013 e 2023. O principal problema é a dificultade para erradicalo. Puede permanecer en una mesa más de una semana o 15 días. Y aparte lo puedes desinfectar y al cabo del tiempo volver a aparecer otra vez. O sea que en los hospitales donde aparece es importantísimo aislar a los pacientes, identificarlos y desinfectar muy bien 2 o 3 veces al día todo lo que toque, toda la habitación para evitar la progresión. Detectalo a tempo e aplicar axiña medidas de control é o único xeito de frear a súa expansión. En plena escalada da tensión cos aliados da OTAN pola recente incursión de drons rusos no espazo aéreo polaco, Rusia e Belarús iniciaron unhas manobras militares en territorio bielorruso, pero tamén no mar Báltico e no de Barents. Algúns deses movementos de tropas produciránse preto da fronteira con Polonia, que pechou os accesos terrestres con Belarús e restrinxiu os voos nas rexións orientais. Polonia está a recibir o apoio da OTAN ante o desafío ruso. Alemaña, Países Baixos e República Checa anunciaron que enviarán máis medios militares tanto a Polonia como a Lituania. Na Unión Europea, María, miden cada paso do desafío militar de Putin. Sí, e máis cando a tensión non deixa de medrar, porque, como dicías, hoxe venres, pois Rusia e Belarús inician esas manobras militares conxuntas poucos días despois de que drons rusos violaran o espazo aéreo polaco, algo que desde a OTAN, esas manobras militares que iniciaron hoxe, Rusia e Belarús valoran como que non supón unha amenaza inmediata. Así e todo, xa estamos comprobando como nestes días a resposta internacional estáse a materializar, como decías, Alemaña, Países Baixos, República Checa e tamén Francia anunciaron hoxe que reforzan os seus medios e tamén a súa presenza militar en Lituania e en Polonia, algo que o primeiro ministro polaco Donald Tusk valora como un cambio de ton. Tusk que ademais pide aos países da OTAN que construan un muro antidróns na súa fronteira con Rusia. Por certo, hoxe reúnese finalmente de carácter urxente o Consello de Seguridade de Nacións Unidas, como así o solicitaron desde Polonia. E aquí, desde Bruselas, este mediodía, na rolda de prensa diaria, comentaron que xa onte convocaron aos enviados de Rusia e de Belarús por separado para comunicarlles a firme condena a esa violación do espacio aéreo polaco de hai uns días. O expresidente do Brasil, Jair Bolsonaro, foi condenado a 27 anos de prisión por liderar unha conspiración golpista contra Lula da Silva. O Tribunal Supremo do país considera aprobado que Bolsonaro tamén intentou a abolición democrática do Estado de Dereito. O expresidente de 70 anos está actualmente baixo arresto domiciliario. En os Estados Unidos, o presidente Trump anuncia que detiveron o presunto asasino do activista conservador Charlie Kirk. Nas últimas horas difundían este vídeo onde se ve o sospeitoso escapando por un tellado do campus de Utah, despois véselle fuxindo cara a unha zona boscosa. A arma do crime, un fusil de alta potencia, apareceu entre uns arbustos. O asasinato de Charlie Kirk enmárcase nun contexto de crecente polarización política nos últimos anos en Estados Unidos. A lista de personaxes públicos dun e doutro signo político obxecto de intentos de asasinato e ataques graves é longa nesta década. En novembro de 2022, un atacante entraba na residencia da daquela presidenta da Cámara de Representantes, a demócrata Nancy Pelosi, e agredía gravemente cun martelo ao seu marido. O actual presidente Donald Trump denunciou 2 intentos de asasinato en apenas 2 meses durante a campaña electoral de 2024. O 13 de xullo, o entón candidato republicano recibiu un disparo nunha orella durante un mitin en Pensilvania en que morreu un asistente. En setembro dese mesmo ano, o Servizo Secreto abortaba un suposto intento de asasinato cando Trump estaba xogando golf en Florida. En xuño deste ano, a congresista demócrata Melissa Horman e o seu marido eran asasinados en Minnesota por un home que se fixo pasar por policía.
A tensión entre Israel e o goberno de Pedro Sánchez continúa en ascenso. Nas últimas horas, Netanyahu acusou o presidente do Executivo de lanzar unha ameaza xenocida contra o país. Dende o goberno cualifican as palabras do mandatario israelí de calumnia. O Partido Popular acusa a Sánchez de poñer a España no epicentro do conflito internacional. Me resulta muy sorprendente que el señor Netanyahu acuse a Pedro Sánchez o a nadie de genocidio. Él, el señor Netanyahu, que todos estamos viendo lo que está haciendo. As relacións entre o goberno e Junts atravesan un momento delicado. Os de Puigdemont tombaron no Congreso a reducción da xornada laboral tras un tenso debate en que Yolanda Díaz lle reprochou con dureza a súa postura. Agora, o PSOE quere restablecer pontes desmarcándose do ton empregado pola vicepresidenta de Sumar, María. Si, a enésima crise no seo do goberno, nova fenda entre Yolanda Díaz e os socialistas do Executivo. Non lles gustou o ton que empregou a de Sumar aquí no Congreso dos Deputados contra Junts, din que un ton moi vehemente, pero hoxe en público tentan quitarlle todo tipo de importancia. Son moi conscientes, máis ca nunca, de que precisan eses 7 votos dos de Puigdemont para sacar adiante uns hipotéticos presupostos. Yolanda Díaz, lonxe de retractarse hoxe, sigue cargando contra os independentistas cataláns. O mércores pasado os deputados de Junts escoitaron palabras grosas da vicepresidenta segunda, visiblemente molesta porque caía a súa medida estrela, a redución da xornada laboral. Dende entón seguiu criticando os de Puigdemont polo seu xeito de negociar. Estuve negociando con Junts máis de 6 meses. E o diálogo non é todo ou nada. Pero no PSOE son conscientes dos números de que precisan os votos de Junts e por iso queren desmarcarse do ton da vicepresidenta de Sumar. Son debates en ocasiones vehementes, donde se defienden las posiciones con pasión. Más allá de esa intensidad del debate, mano tendida Junts. Man tendida para negociar e non só a xornada laboral, senón tamén os presupostos. El Gobierno mantiene una relación fluida, normalizada, de respeto mutuo con todos los grupos parlamentarios del Congreso, particularmente con los que apoyaron la investidura. E que deses partidos depende o futuro desta legislatura. Quien gobierna sin presupuestos, quien gobierna sin mayoría parlamentaria, quien gobierna atacando a los jueces, lo que hace es secuestrar la democracia de la nación española. A vicepresidenta segunda do Goberno estivo esta mañá cos alcaldes da comarca de Valdeorras para analizar a situación tras os incendios de agosto. Yolanda Díaz aboga por deixar as liortas partidistas e traballar todos xuntos na loita contra o lume. Reclama que as brigadas forestais traballen no monte todo o ano. Política preventiva ao longo de 12 meses o ano, que non teñen que estar en mans privadas, que teñen que ter a formación a caída, que o que temos que facer. Pero tamén sabemos que temos que ter unha política preventiva de cuidado dos montes, do rural, de acordo? E previr os montes non só é desbrozar. A posible demanda a Galicia e a Castela León que anunciou Óscar Puente pola parada dos trens debido aos incendios interprétase dende o goberno galego como unha ocorrencia máis do ministro de Transportes. Pídenlle que se centre en acabar cos problemas do tráfico ferroviario e que cumpra as demandas de Galicia. Óscar Puente facía o anuncio o pasado mércores no Congreso. Porque no es de recibo que Renfe y Adif hayan tenido que perder 3 millones de euros durante esos 9 días y que esto sea a cuenta de inventario. Segundo o ministro, Renfe estudia interpoñer unha reclamación de responsabilidade patrimonial contra Galicia e Castela León. Foi unha ocurrencia máis, ¿no? Que nos ten acostumados a... E o que lle piden dende a Xunta que se centre nos aspectos que lle interesan aos galegos, nos aspectos do tren e que nos solucione os problemas do tren, que en Galicia son moitos. Dende o PSDG defenden que a situación necesita unha análise moi profunda. Eu creo que habrá que pedir moitas indemnizacións e eu creo que habrá que pedir tamén moitas responsabilidades e se estudiará e se verá en profundidade. Máis rotunda foi onte Ana Pontón. Nós non queremos que Galiza teña que pagar máis. Xa pagamos cos incendios en destrucción como para, por riba, ter que indemnizar o Estado. E o Partido Popular mantén que igual debe ser Galicia a que reclame responsabilidades ao Ministerio de Óscar Puente. Que multa ou que sanción aínda máis grave teremos que solicitar para o Ministerio despois de que un tren causara un incendio forestal en Ourense.
E lembran que os galegos levan meses soportando os atrasos e o mal funcionamento do servizo ferroviario. Ryanair ameaza con recortar máis voos en España, tras anunciar este mesmo mes que eliminaba conexións en varios aeroportos, entre eles os de Santiago e Vigo. A compañía aérea eleva o ton e di que suprimirá outro 1 millón de prazas para o verán se Aena non rebaixa as taxas. O Consello do Banco Sabadell rexeita a OPA do BBVA e pídelles aos accionistas que non acepten a oferta porque perderían diñeiro. Argumentan que a operación destrúe o valor do banco, que é moito máis valioso como entidade independente. Todos os conselleiros votaron a favor de rexeitar a OPA, excepto un que se abstivo. Os accionistas teñen ata o 7 de outubro para decidir se acoden a OPA, que se resolverá unha semana despois. Esta oferta concreta de OPA, que nació muerta, ya solo queda una cosa, y es que la entierren los accionistas. Es una oferta hostil, sin prima y muy por debajo del valor fundamental que el Banco Sabadell tiene en solitario. Os prezos estabilizáronse en agosto no 2,7%. Esa estabilidade débese ao comportamento dos alimentos e tamén á electricidade, que compensaron a suba dos carburantes. En Galicia, o IPC subiu ata o 2,5% e queda 2 décimas por debaixo da media estatal. O que máis subiu foi a vivenda, case un 6%. Como dixamos, a suba dos alimentos moderouse en xeral, pero hai moitas diferenzas entre uns produtos e outros. O aceite de oliva é un dos que máis abaratou. Paula. Sí, Antía, efectivamente, o aceite de oliva, un dos produtos que máis pesa sempre na cesta da compra, está un 44%, en concreto, máis barato que o ano pasado. De feito, este setembro de 2025 estamos pagando por cada litro de aceite 4 euros en o mesmo período, pero en 2024 pagábamos 7 euros por cada botella. Tamén se embarataron outros produtos, como pode ser o azucre, que está ata un 20% máis barato, pero pola contra tamén temos que falar da subida noutros produtos, é que o café subiu ata un 20% máis o seu prezo, tamén o chocolate case un 19%, e tamén os ovos encareceron un 18% o seu prezo. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia colleu este mediodía o acto de apertura do ano xudicial en Galicia. Un acto presidido por primeira vez por Ignacio Picatoste Sueiras, presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Dende o pasado mes de xullo, Picatoste lembrou a situación límite da actividade xudicial pola entrada de novos asuntos. Asegurou que Galicia necesita novas prazas xudiciais e fixo referencia á paga de incendios. Son unha catástrofe ambiental, dixo, pero tamén un problema xurídico e social moi importante. O Tribunal Supremo condena a Comisións Obreiras de Galicia por vulnerar o dereito á folga dos seus traballadores. A sentenza dalles a razón a 15 abogados e graduados sociais do sindicato, os que a dirección de Comisións Obreiras lles enviou requerimentos por burofax para que continuasen coas súas tarefas habituais durante o paro. O Supremo ratifica a decisión que xa tomara o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E o malestar avanza entre os socialistas tras o cesamento da subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. A alcaldesa da cidade lamenta que cando hai que prescindir de alguén, a primeira candidata sempre sexa unha muller. Dende a dirección restanlle importancia ás críticas e defenden que os cambios obedecen a estrategias do partido. A operación foise cociñando a fogo lento e rematou de facerse en setembro. A comezos de mes, o delegado do Goberno en Galicia cesou a subdelegada na Coruña, María Rivas, e o seu lugar vai no ocupar Julia Valde, que é un dos 9 deputados do PSOE no Parlamento. Aí comezan as suspicacias e o malestar no partido. A alcaldesa da Coruña non morde a lingua. E a mí me parece un error. E deixa esta reflexión. Es curioso cómo cuando hay que hacer movimientos siempre tienen prioridad los hombres. Inés Rei incorporará a Rivas ao seu equipo, pero as críticas non se deteñen na Coruña. En Santiago se dixe que expulsados do PSOE pola actual dirección ven un movimento de besteiro para colocar no Parlamento o home forte na cidade, Aitor Bouza. Un movimento a tres bandas que a dirección socialista defende desde a normalidade. Atende sempre a criterios de obxectividade e criterios para ter as persoas idóneas en cada momento. Os partidos teñen as súas estrategias,
vayan a donde vayan, non vai haber ningún problema. O paso de Julia Balde pola subdelegación prevese curto, porque o ano que ven cumpre 70 anos, a idade de xubilación obrigatoria. O acceso dos menores ás redes sociais podería limitarse de forma radical. En Francia, o Parlamento galo propón que se proíba por lei o uso das redes para os rapaces de menos de 15 anos. Tamén un toque de recollida para que os adolescentes non naveguen na internet durante a noite. A rede atrapa tamén os peixes máis pequenos. Os menores están pagando caro o abuso das pantallas, falta de sono, noticias falsas, acoso digital. Estamos vendo que calquera neno que vexa calquera cousa en internet e aparecen banners constantemente e pica en eles e vai a contidos que ao mellor non son adecuados para a súa idade. De feito, os últimos estudios están falando que os nenos teñen acceso a moitos materiais para adultos xa con 8 ou 9 anos. En Francia propoñen dúas prohibicións, que os menores de 15 anos non poidan acceder ás redes sociais e que os menores de 18 non o poidan facer á noite. A deputada Laure Miller di que obriga do Estado a protexer os rapaces. Évidemment, l'État et on doit prendre nos responsabilités pour protéger nos enfants, mais ten que haber unha lei, como hai para conducir unha lei que limita aos 18, como hai para consumos de alcohol ou tabaco. A presión que hai dende as compañías para que os nenos teñan móvil cada vez antes, porque crean esa dependencia ao longo de moito tempo e esos son moitos consumidores para esas fábricas, é enorme. Actualmente os nenos que non teñen móvil se sinten de alguna maneira como que non pertencen ao grupo. Ante iso naceu o Pacto das Familias para atrasar a entrega dos móviles. En Galicia xa se uniron 557. Ti non estás só con esta decisión. Cada o teu rapaz está quero un smartphone, lle dis non, que hai moitas máis persoas que ti. Unha das propostas é que os menores usen móviles sinxelos, sen internet, estarán conectados coa familia, pero fora do alcance da rede. E as redes sociais permitiron localizar o autor dunha manobra moi perigosa e ilegal. Un conductor dun camión adiantou en liña continua e cando viñan outros dos camións en sentido contrario. Os que viñan de fronte tiveron que invadir a beiravía para evitar bater. Ocorreu nunha estrada da Rioxa. A Dirección Xeral de Tráfico puxo en marcha un plan de vixilancia e control das furgonetas de repartición polo aumento dos accidentes destes vehículos en 2024. Yo tengo un dato de 79 furgoneteros fallecidos en el 2024, 190 hospitalizados, ellos hospitalizados. Sospecho de todas maneras que la furgoneta, el tema no está tanto en el furgonetero como en la ciudad, en los siniestros en los que puede estar implicada la furgoneta. Me explico, atropellos, bicicletas, motos. Claro, en medio de todo lo que es la movilidad urbana, mete la furgoneta y ya tendrá. En cuestión de horas, houbo 4 accidentes no mesmo treito da estrada que enlaza Vila García de Arousa con Catoira. E dous deles, á altura da parroquia de Bamio, foron pola irrupción de xabarís na estrada. Houbo varios feridos, ningún grave. Os equipos de emerxencias aseguran que os accidentes con animais neste punto son frecuentes e piden extremar as precaucións ao volante. Tivemos varias salidas, 4 accidentes en 12 horas, dous deles causados por xabarís que irrumpiron na calzada. É certo que sí que se rexistran ali accidentes con xabaríns, un sitio de paso deles, hai varios puntos ao longo desa estrada PO548, no que sí que temos registrado que pasan por ali todos os anos, temos sinistros. Subirse a un transporte público en cadeira de rodas segue a ser un reto para moitas persoas e ese problema estáse facendo moi visible grazas ás redes sociais. Estes días coñecemos a mala experiencia dunha turista que denunciou a través dun vídeo o maltrato que sufriu cando quería coller un bus en Santiago. Sentense discriminados porque coller un bus urbano en Santiago é misión casi imposible se utilizas cadeira de rodas. Así o deixou reflectido unha turista nas súas redes sociais. Cuando paré el autobús no sacó la rampa, ni el conductor me dijo nada y cuando ya la gente había subido en el autobús, pues el autobús se fue. A mí es la primera vez que me pasa. Las rampas yo entiendo que se pueden estropear y en Barcelona alguna vez se ha estropeado, pero el conductor es el primero que baja del autobús y te lo dice. Por sorte, en Vigo si puido viaxar en transporte urbano. A repercusión que estes vídeos están tendo poñen de manifesto as dificultades ás que se enfrontan cada día as persoas en cadeira de rodas se viven en Santiago. Que a maioría dos buses non teñen rampa automática, entón é manual,
exixenche que vayas acompañada para que o teu acompañante che baixe a rampa manual. Entón, claro, eu non teño sempre quen vaya comigo. Santiago está pendente dunha renovación do transporte urbano que non será ata 2027. A frota actual está moi avellentada, a mobilidade complícase tamén para acceder a un taxi adaptado. Temos poucos taxis adaptados, creo que cumplen a normativa o 5%, pero son poucos. Vale, e despois dase tamén a circunstancia de que eses taxis non se poden reservar. Non se poden reservar e cando os precisan case nunca están disponibles. Moitas veces penso e digo, como me facilitaría a vida que pudera usar un transporte público como calquera, non? Collerono na allada cando entrara a roubar nunha tenda e tivo que fuxir coas máis baleiras. Sucedeulle a un ladrón no centro de Monforte que se atopou no interior dun negocio pechado cun operario que estaba a traballar na instalación do aire acondicionado. Un operario evitou o asalto a unha tenda de roupa en Monforte, na céntrica Rúa do Comercio. A primeira hora da tarde, cando estaba a traballar na instalación do aire acondicionado co negocio aínda pechado ao público, topouse cun extraño. Tratábase dun individuo que acababa de acceder ao interior do local tras levantar a reixa. O collelo na allada, encarouse con el e o ladrón fuxiu por onde entrara. Xa estaba dentro prácticamente. E pa onde vas? ¿Pero pa onde vas? E dice, no, levou un susto. E dice, no, este non é el bajo de no sé qué. E dice, no, mira, que me estás contando? Que me estás contando? Mira, que sepas que está grabado. Que hai un montón de cámaras, mira, hai cámara aí, cámara aí. E nada, xa caíches. E nada, estuvemos aí discutindo un pouco, e nada, iba a botar a mau, e xa colleu, xa escapou. Onde tivo máis sorte o mesmo ladrón foi nunha tenda de roupa para nenos situada a escasos metros, onde roubou uns 150 euros en moedas que había na caixa registradora. Fixo tras romper a porta de cristal, causando así un dano moito maior que o valor dos cartos subtraídos. Depois de salir de aquí, escapou correndo hacia arriba, hacia Plaza de España, e resulta que un pouco máis adiante hai outra tienda de roupa que tamén ali xa reventou o cristal, e ali non sei se entrou, se chegou a levar algo ou non, pero a porta sí que estaba rota. Unha vez denunciados ambos asaltos, os axentes da comisaría de Monforte buscan agora pistas que axuden a identificar o autor destes feitos. En Ourense caeu unha banda que asaltaba casas. Hai 3 persoas detidas e investigan outras 2 por 3 delitos de roubo con forza na comarca do Carballiño. Nun deles levaron 2.400 euros e xoias. Os detidos xa pasaron a disposición xudicial. Na Coruña, a rápida intervención dos veciños evitou unha nova ocupación ilegal nunha casa do barrio de Monte Alto. A veciña da casa lindeira alertou a policía e as propietarias que viven fora da cidade. Cando conseguiron entrar, a parella de ocupantes ilegais xa marchara, pero antes roubaran varios obxectos. A vivenda é esta, o número 9 da rúa San Jorge, en Monte Alto, e foi unha veciña do inmoble lindeiro quen se decatou do que acontecía. Contounos fora de cámara que este mércores, ao volver de traballar, viu nesta pechadura unha cadea e un cadeado. Estranada, comentou o marido e ambos os dous chamaron á porta. Viron que a parella que lles abría non eran os donos da vivenda, así que os advertiron de que ían chamar a policía. Trataron tamén de localizar as donas da casa, que viven fora da cidade. Chegaron 24 horas despois e a parella xa marchara, así que puideron acceder sen problema coa Policía Nacional ao interior do inmoble. Unha vez dentro, segundo nos explicou unha das propietarias que tampouco quixo falar diante da cámara, decatáronse de que lle roubaran varios obxectos, malia que non precisou cales. Esta mañá, a muller permanecía no interior do seu vehículo ás portas da vivenda, segundo nos dixo, facendo garda para evitar unha nova ocupación. Á casa tamén se achegaron contra este mediodía axentes da Policía Científica para recoller pegadas e poder así dar coa identidade da parella. A Audiencia Nacional condena a 10 anos de cadea aos 9 integrantes dunha banda dedicada ao narcotráfico que introduciu case 2 toneladas de cocaína a través dos portos de Marín e Valencia. Ademais, imponlles unha multa de 70 millóns de euros. Os condenados, a maioría de nacionalidade neerlandesa, foron detidos en outubro de 2020.
E a Garda Civil detivo en Castelló un camioneiro de 45 anos que transportaba máis dunha tonelada e media de haxís. Interceptaron o seu camión na autoestrada do Mediterráneo e o home intentou fuxir a pé, pero arrestárono pouco despois. Atribúenlle un delito contra a saúde pública e outro contra a seguridade viaria por conducción temeraria. Ahora tiramos todo súper pronto y no paramos de comprar, pues mira, mejor de segunda mano. Está bien para volverlo a reciclar y darle una segunda vida. Reutilizar a roupa e que, bueno, o consumo non sea tanto. A moda de segunda man é un mercado en auxe. O ano pasado medrou un 20% e moveu 7 millóns de euros en todo o mundo. Xa vai camiño dun novo récord neste 2025. Os que buscan roupa máis sostible e económica poden atopala esta fin de semana en Vigo na segunda edición do Vintage Market. Nuns minutos vemos o que ofrece. Antes de fin de ano estará aprobado o catálogo de bens de valor cultural da costa que, grazas á Lei Galega do Litoral, poderán ter un novo uso. Dende que entrou en vigor a norma o 1 de xullo xa se identificaron máis de 1.600 construccións. Estas son as ruínas da fábrica onde se procesou a última balea cazada en España no ano 1985. Tras 60 anos de actividade, esta factoría de C pechaba coa aprobación da moratoria á caza comercial imposta pola Comisión Baleira Internacional. A lei impedía darlle un novo uso por estar en zona de dominio marítimo terrestre e agora é unha das construcións que ao amparo da Lei Galega do Litoral poderán ter unha segunda vida. Alfonso Reda di que é un exemplo de por que Galicia reclamaba as competencias sobre a súa costa. Somos os primeiros interesados en seguir conservando estas maravillas como que son, pero darlle unha segunda vida económica se é posible, e en moitos casos ten que ser posible. Por lo tanto, creo que isto é unha plasmación de en que consistía e os beneficios de poder facer isto dende Galicia. Nos 2 meses que leva en vigor a Lei Galega do Litoral xa se identificaron máis de 1.600 construccións, sobre todo arquitectónicas e industriais, pero tamén etnolóxicas, arqueolóxicas e artísticas. O catálogo con todas elas abrirase a información pública en outubro coa previsión de aprobalo antes de que remate este ano. Tamén hai construccións singulares no interior como o hórreo do cura de Ribela na Estrada. É o 24º hórreo máis longo do mundo, pero os veciños din que está en risco de derrubarse. A parroquia está mobilizada para tentar protexelo e conseguir que o restauren. Estamos diante dun dos 50 hórreos máis grandes do mundo. Representaba, digamos, unha época que na que o pobo tiña que darlle parte da colleita á igrexa. Por eso se construían esos hórreos tan grandes. Tan grandes como 10 claros, máis de 22 metros de longo e 1,5 de largo. E o estado en que está, ben se ve. Está en risco de que caiga con un temporal como lle pasou ao hórreo máis longo do mundo en L, que está en Lalín, en Gondoriz. Para a veciñanza é un símbolo e un orgullo, así que andan na loita para que se repare. Un hórreo tan grande, é unha pena que estea así. A ver, se vale 25.000 euros o arreglo. Sí, son 25.000 euros, pero solo parece que solo costean o permiso, que vale 500. Din que a igrexa, que é a propietaria, só pon eses 500 euros, así que terían que buscar outras axudas. Creen que restauralo pode ser unha oportunidade para a parroquia. Sí que tener aquí uno de los hórreos más grandes del mundo puede atraer visitantes, casas rurales que hay cerca, bueno, puede mover un poco la economía de la zona. E conservar un patrimonio histórico e cultural único. Isto forma parte da identidade de Galicia, son os hórreos, os cruceiros, ese patrimonio inmaterial, é dicir, a muiñeira, a foliada, todo iso, temos que coidalo, mantelo e mimalo. A vendima xa está en marcha en toda Galicia e con ela as inspeccións de traballo nas vides. Combaten a contratación irregular de xornaleiros, pero os viticultores están preocupados. A normativa laboral dificulta a colaboración altruísta de familiares e veciños tradicional nestes traballos. Históricamente, a vendima, como a colleita da pataca e outros traballos agrícolas temporais, facíase de xeito comunitario. Familiares e veciños xuntábanse e vivíano como unha festa de entrada no outono. Pero ese espírito estáse perdendo.
Ahora é máis complicado porque pode ser inspeccións, porque veñen e se collen a xente sen asegurar, pois as sancións hai que son moi grandes. Entonces, pois bueno, a xente ten moito medo. E as multas que meten. Son moi altas. Moi altas, falase de 6.000 euros por persona. Esta semana ten habido inspeccións a diario, algunhas con drons e asistidas pola Garda Civil. Cada vez hai máis inspeccións, cada vez hai máis control, e fora de familiares de primer grado prácticamente é moi difícil poder traer alguén sin asegurar. O que di a norma, o Estatuto dos Traballadores, é que os traballos familiares quedan excluídos desta lei e tamén os que se realizan, di textualmente, a título de amizade, benevolencia ou boa vecindade. Yo podo ser moi amigo de un viticultor del Ribeiro, pero se estoy empadronado en Ourense, yo ya no puedo demostrar vecindad. Y como demuestro con documentación unha relación de amistad? Queda moito na mau do inspector, entonces eso non pode ser. Temos aquí facer unha norma, esa mesma norma podemos ampliar e deixar claro que hai que presentar ou quen é que consideramos boa vecindad e o que non consideramos boa vecindad. Piden que se relaxe a carga burocrática duns traballos que son esporádicos, de curta duración e con dificultades para atopar traballadores. As toxinas manteñen pechados os 70% dos polígonos bateeiros de Galicia. Só se libran os da ría de Ares e os do interior, da ría de Arousa. Cintia. Así é, estas toxinas instaláronse nas nosas augas. En agosto aínda permanecen arestora nas nosas rías. É por iso que se prohibiu a extracción de moluscos para o consumo humano. Trátase de 3 biotoxinas, a amnésica, a paralizante e tamén a lipofílica. É por iso que boa parte dos polígonos galegos seguen pechados, polo que informou Intecmar, pero as últimas actualizacións traen boas novas para as zonas de Redondela e tamén para un dos polígonos de Baiona, onde se reordenou a reapertura para a extracción destes moluscos. Tamén houbo sorte para o polígono E da zona da ría de Vigo, pero os da zona daqui de Cangas, da zona da ría de Pontevedra, os polígonos A e B, os que temos as nosas costas, aínda permanecen pechados. Entraron como un ciclón e quizáis algo antes do esperado. Comenzou un episodio de ASP que despois continuou con un episodio de lipofílicas, de maneira que non permitiu a apertura dos polígonos que estaban afectados inicialmente por ASP, e agora pois temos en algunha ría pois tamén toxicidade por PSP. Todo un cóctel molotov. A lipofílica ou diarreica non colle por sorpresa o sector. Normalmente en esta temporada siempre suele estar cerrado, ¿eh? O sea, es habitual que en septiembre esté la ría cerrada. Pero llevamos cerrados desde finales de agosto. Tampouco desconcerta a aparición da PSP, a toxina paralizante habitual en Baiona e Camariñas. Cousa distinta é a ASP, a amnésica, máis excepcional. Como máis excepcional é que estean as tres a xunta, cada unha cunha incidencia distinta en segundo que ría. Normalmente xestionamos dunha maneira máis sinxela cando só aparece un tipo de toxinas lipofílicas, pero que en este momento pois aparecen as tres, entonces complica un poquinho a xestión de aperturas e peches. O resultado é que a maioría dos polígonos están pechados. Salvaron de momentos da ría de Ares e Betanzos e tamén o interior da Arousa, onde cruzan os dedos para que o vento do sur non lle xogue unha mala pasada. As de interior da ría da Arousa son as menos afectadas históricamente, pero se continúan os ventos do suroeste e as condicións que estamos tendo neste momento, pois poderían chegar a estar afectadas tamén por toxinas lipofílicas. Con todo hai que dicir que si hai mexillón nas prazas, pouco pero seguro e de bo tamaño. Os que buscan un consumo responsable e sostible teñen unha cita no Vintage Market que acaba de abrir as súas portas en Vigo. Teñen roupa de segunda man, deseños de autor e complementos. Todo baixo o paraugas da conciencia ecolóxica. Participan diseñadores, artesáns e vendedores de roupa de segunda man. Todos apostan por unha moda ética e sostible. Como hay tanto desecho en el planeta, la idea es que se pueda reciclar, que la gente deje de comprar tanto de forma rápida y aquí pueda encontrar cosas que ya están hechas. Estos hilos vienen de Italia y están hechos a partir de restos de los textiles y a partir también de ropas. Cogen ropas que ya no valen, que irían a la basura y hacen los hilos. Eu traio xoias de arcilla polimérica feitas con distintas técnicas e fuxo do habitual que se fai nos pendentes de arcilla polimérica. Consumo responsable e consciente é o lema deste mercado. Vai escapar un pouco do consumismo. Normalmente se atopa bien a roupa que é máis duradeira, que ahora mesmo a roupa pues, está feita un pouco para consumir e consumir. Que ahora tiramos todo súper pronto y no paramos de comprar, pues mira, mejor de segunda mano.
Mais aló da conciencia ecolóxica no Vintex Market, os prezos tamén son unha vantaxa. Tan genial. Moi apetecibles. Ademais de velar polo coidado do planeta, este mercado tamén promove unha iniciativa solidaria. Esta edición queremos dedicar a proxectos dedicados a Palestina. Moda, arte e sostenibilidade danse cita esta fin de semana en Vigo para mercar con estilo e conciencia. O verán xa vai dando os últimos sinais de vida en Galicia e hoxe temos un día típico de mediados de setembro con temperaturas que pasarán un pouco dos 20 graus na maior parte da comunidade e con bastante sol tamén, sobre todo o sur. Vémolo nas imaxes en directo de Vigo, onde o sol gaña terreo ás nubes. Tamén está bastante despexado en Verín, onde, por certo, terán unhas máximas un chisco máis elevadas, ata 26 graus, que se esperan en varios puntos da provincia de Ourense. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Igual que o verán, vai rematando a temporada forte do calendario festivo tamén, pero esta fin de semana aínda ofrece moitas posibilidades. Destaca a oferta musical con festivais en Vilaxoán e Santiago e 3 grandes romarías, a de Amil, a de Abarca e a de Guadalupe, en Rianxo. O intenso calendario dos festivais galegos ten outro punto forte esta fin de semana con dúas ofertas ben diferentes. En Santiago volve de cheo a música electrónica de vanguarda no Festival WOS. A máis das actuacións de 30 artistas, programa tamén proxección de artes visuais, cine, instalacións e obradoiros en distintos escenarios da cidade. En Vilaxoán, na Arousa, fan outro tanto correvenidas, o que aínda lle quedan por diante 3 días de música e festa á beira do mar. No cartel desta edición están, entre outros, Galician Army, SES, Mondra ou Hugo Quezeta. Para os que prefiran aires de romería, esta fin de semana ten bastante oferta. En Moraña seguen celebrando os milagres de Amil. Este domingo é o día grande coa procesión das candeas e o volteo de campás. En Muxía toca ir ao Santuario da Virxe da Barca, na súa incomparable paraxe a carón do mar, onde cada quen pode cumprir co ritual na pedra que corresponde, a dos cadrís, a de Abalar ou a dos namorados. E para quen quede con máis gana de festa, tamén a carón do mar, Rianxo organiza as súas guadalupeñas, toda unha semana de música, feirón mariñeiro, xogos e troula. O punto final poñerano, como sempre, coa multitudinaria rianxeira. E hoxe a noite damos a benvida a un renovado luar onde esta verde flúor será o protagonista. Unha imaxe fresca e reinventada da man do mestre de cerimonias Xosé Ramón Galloso e a xornalista e influencer Aitana del Mar, que esta noite nos convidan á súa nova casa. Volve luar. Volven os reis dos venres. Nova cor, nova cabeceira, nova presentadora, nova canción, nova casa. Vanos, que nós non temos cunca. Tira. Tira para lá. Se enteraron de que nos íbamos pintar e adiantáronse, claro. Pois xa non pintamos nós. Bueno, pois que pinten eles. Pois que pinten eles. Ala, marchamos. Vamos, esto estás... Vanos. Unha mestura de tradición e modernidade con momentos sorprendentes. Quedan convidados, non o perdan. É unha nova de última hora. Faleceu aos 67 anos o xornalista Andrés Ríos, que fora director del Ideal Gallego e de Deporte Campeón. Había un ano que se xubilara tras unha carreira dedicada ao xornalismo coruñés e, sobre todo, o deporte da cidade e da súa área metropolitana. E un Fernando Vázquez como el... Imos agora co tempo, xa falaba Antía que pouco a pouco, despois da humidade que tivemos a mañanciña, se foron abrindo claros de certa relevancia. É certo que as nubes, sobre todo as nubes altas, seguirán tendo protagonismo, pero a outra das novidades da chegada do anticiclón é que xa non vai chover, nin hoxe, nin os próximos días, ou será algo moi puntual. Eses ventos do oeste, pois aínda aportan esas nubes que compartirán protagonismo co sol nas próximas horas. E se falamos de temperaturas, a verdade é que non mudan demasiado se as comparamos coas destes días de atrás. Quizáis, no tabeleiro de máximas previstas para as próximas horas, chaman a atención eses 27 graus. É certo que en algunha zona, en algunha comarca do sur de Galicia, pois ascenden un chisquiño esas temperaturas máximas. E despois, como sempre, de Gustavo e a información deportiva, vimos con todos os detalles, falamos da fin de semana e a pinta que ten a próxima semana tamén.
A nova moda que arrasa xa en medio mundo chamase Cry Baby, uns bonecos que representan unha mestura de tenrura e melancolía cunhas lágrimas moi distintivas. Primeiro foi a febre polos Labubus e agora todo o mundo quere ter na casa un destes personaxes con cara de choro. Hai quen os intercambia, quen os grava en vídeos para redes e quen simplemente os colecciona porque lle parecen adorables.